Libraría Couceiro, no corazón de Compostela. Cinco plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil e galega, guías de turismo, novidades en español... Dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro. Estábamos a falar, María Meiseu, que o certo é, é que mudaron moito o concepto canción infantil, non? Eh, a canción infantil, depois falaremos de algo de cancións infantil, eh? pero claro, xa non hai aqueles clásicos cos que nos criábamos, non? Bueno, a mí non hai pouco tempo que me pediron localizar un libro que trae CD con cancións dese tipo. Pero certo é que hoxe en día hai unha oferta constante. E son cousas máis, non os clásicos como a distinta, mm. hai moitísimo libro de cancións con CDs, pero modernizados modernizados. Ose, os falar eh disto que xa é un xénero en en si sí mesmo que é eh, os libros que pra pra cativos, que son libros con música. Pero primeiro imos facer memoria, imos ir dous séculos cara atrás. Pois pues si, sí, mira, 1840. Mira, Galicia ante todo, Páxinas escocidas do Rexurdimento, 1840-1853, Antonio Neira de Mosquera. E a frase, a o título, Galicia ante todo, fai referencia ao que este homem dicía. Era a frase de Antonio Neira de Mosquera. Foi un, primer, foi un dos primeiros galeguistas, non? Eh, máis concretamente, provincialistas. Provincialistas. Bueno, Pertencia ao que se dou en denominar a xeración do, do 1846, que foi... Uh -huh. Bueno, a, a hay, creo que hai un... En realidad estos son eh, é unha selección de textos, pero sí. trae un estudio previo, trae un prólogo de Xosé Ramón Barreiro, pero bueno. a maiores trae un, estu un estudio previo moi detallado, de Xurxo Martínez González, é sí. doutor en Filoloxía Galega pola Universidade de Vigo. E é experto nesa época en concreto. Efectivamente. Pero hai unha cousinha que a me chamou a atención neste estudio introductorio. Non, non me chamou a atención, sino que penso que resume un pouco o, o que era bueno, o pensamento de Neira de Mosquera. Uh -huh. non? Esta, esta xeración do ano 46 uh -huh. mm, a ver, aquí eh, participou de xeito activo nest, nesta quinta uh -huh. eh, Con ela pretendeu restituir a memoria silenciada de Galicia rehabilitala na súa condición de terra fructífera en sobranceiras figuras políticas, literarias ou filosóficas Describila como patria de riquezas en explotar, de paisaxes idílicas, de folclore xenuíno e valioso Conceder a esta terra un relato propio, un coñecemento da súa conformación, do seu pasado, da súa historia, dotar, dotar de dignidade a un territorio, a un povo e a unha cultura desprezados durante varios séculos. Estamos falando de 1800, descritos de, eh, de, 1840. O que é curioso é que eh, falaban de, de xente, non? Que dicía eh, restituir a memoria silenciada e ao final foi un pouco que e ao final pasou foi co, co, co seu autor, un dos primeiros provincialistas, galeguistas, un, un das primeiras persoas que... que que lo hitou pola, pola identidade galega e que, mm, o final... En dos grandes e tamén esquecidos, eh, de feito, morreu moi novo, mira, naceu en Santiago no 23 e morreu na Coruña no 54, 54, 31 anos. Eh, Estou bo que a ten mi... esta colección de albarellos que recupera eh, escritos eh, de, de, de das grandes figuras eh, que moitas veces temos esquecidas. Fai, eh, Xoso Ramón Barreiro, no seu prólogo, mm. di que hai unha cosa que lle chama atención que nunca foi capaz de, de darlle resposta, E é que esta xente, entre eles Neira e Mosquera, que eles opoñíanse a división de Galicia en catro provincias. Ajá. Eles querían vela como un todo, unha única autonomía, sí. catro sin, sin dividielas. E non entendía que eles consideraban eso o paso previo a, a liberdade do Estado. Mi madriña. E para eles, sí, digamos que... Non existe esa división, para eles Galicia era un todo. O final, non? o final o tema das fronteiras é un tema que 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 é un pouco que... ilóxico co nome de provincialistas. Si, <laughs> si, sí, sí, totalmente, pero totalmente. Digamos que o consideraban por decirlo algún xeito unha única provincia, Pero que... pero bueno, que demostra é que o tema das fronteiras o final é un tema que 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 vai case eh, da mando do ser humano. Sí. Galicia ante todo, páxinas esquecidas do resurdimento, 1840-1853, son textos de Antonio Neida de Mosquera e eh, o responsable desta edición é o filólogo Xurxo Martín de González González que é experto no século eh, XIX Pois Alvarellos presenta eh, nesta colección a colección Rescate, Lóxica. non me acordo claro, ten, toda a lógica na colección Rescate dicía eu que eh, recollía moitos eh, autores e textos esquecidos pois loxicamente aquí tedes unha nova entrega E por moito que nos resistamos, o certo é que hai, hai, hai pouco dicía alguén, quedan oito sete eh, fins de semana para chegar a Nadal. <laughs> Porque... Bueno, si, pues, sí. pues seguimos comenzando, ¿no? Está aí. Bueno, pois pues este do que falábamos antes, está isto que está de moda últimamente, non? No libro, sobre todo no libro infantil. No libro infantil, eh, sí. O libro máis o CD de música. Neste caso, Picariño, son... Eh, textos de Pura Dora Vázquez, pero eh, musicados por Suso Bahamonde. E o do Nadal, supoño que te refires, porque isto inclui 14 cancións e das cais 7 son panxoliñas. Co cal, o Nadal está, está aí. Eh, cancións de todo tipo, pero eso, 7 delas, pois pues, xa son un pouco para ir eh, quencendo motores, eh, quentando motores de cara bueno, o pero ten, Nadal. Ten, ten máis sí. cousas, aparte Picariño, de subir a Picariño, que, Pi cariño que o moucho non lle tes medo, non en redes de noite deitate cedo. Moi ben. Un si, pouco de todo, a dormir, Come pero si. Sí. A ver que isto é un Este é un clásico, este de haber paña... Non, no pero no. son letras de... Ah, claro, non, non, no, no son letras de... Nada, a ver xelado, non. Se dixen que eran letras de... Pura de, Dora de pura Vázquez, Dora no. Vázquez, eh, non. No clásicos, ti de... te quedaches con eso de... Eu que dime con os clásicos, si, si, si. sí, Totalmente, bueno, pois pues eso, libro, eh, para os máis pequenos, Picariño, con 14 cancións nun CD, sete delas xa do Nadal. Non podemos resistirnos, está aí. O lápiz máxico de Malala. Pois eso, o lápiz máxico de Malala está escrito por Malala, que foi premio Nobel da Paz, foi de feito un a premio Nobel máis nova. Máis nova, non? Sí. Bueno, pois Malala o que fai neste... Este é un álbum ilustrado para nenos. Sí. O que fai neste caso é contar a súa historia, ese lápiz máxico e porque ela querería ter un, un lápiz máxico. Ela contou de... final que ela había unha serie eh, cando era nena mm. na que eh, os protagonistas na que o protagonista de... Un lápiz máxico, que, que ella ajudaba a ele e os seus amigos a sair de todos unha los... serie de televisión. Xacalaca Bumbum chamábase, o protagonista era un rapaz que se chamaba Sanju e que podía converter en realidad de calquera cousa debuxando a cun lápiz máxico que atopara. Sanju e os seus amigos metíanse seguido en apuros e o lápiz máxico axudavos a sair deles. Si, que... pois ela comeza a súa historia dicindo eso. O que, que lle gustaría ter un lápiz máxico hmm. para poder, pois, eh, desde dibuixar escolas para que sí. poidesen todos os nenos a que Tenho a parte xente non chula. pasase fame. Aquí diante, di, primeiro borraría a guerra, a pobreza e a fame, logo dibuixaría rapazas e rapaces xuntos como iguais. Bueno, porque hai que poñer antecedentes que no seu país, hmm. eh, bueno, mala la parte de que Eh, no seu país Chegou un momento, cando ela tiña 10 anos, que lle proibiron as nenas... Que proibían as nenas ir á escola. Que era Pakistán, non? Uh, Poñía aquí, uh, aquí atrás... Eh, ta, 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 ta. Talibas... No, pero non era. Ala... La... Pero eh, contaba en algún lado isto. Bueno, contaba iso, que chegou un momento... Eso, eh, eh, prohibiron as nenas ir á escola. E entón, ela... Claro, non, empezó... di, di, vai xa manado Talibán, claro... Eh, legalización das raparigas na súa, na todo súa región. Entón, xa o que empezou foi a falar en público sobre esa situación. De feito, foi amenazada e salvouse de mirago, porque sí. tivo un atentado. Eh, agora vive en, en Inglaterra, pero sigue dando conferencias e, e contando por todo o mundo como é a situación, sobre todo, das rapaces. Ves, Pakistán, aquí estaba. Uh -huh. Sí. Xusto, a familia de Vale pois o lápis máxico de Malala, eh escrito pola propia Malala e eh, con as ilustracións, bueno, desta xente que non vou, aquí son dúas persoas, son eh Marie Pompi e Sebastián Coset, que son dous ilustradores de París, pois o lápis máxico de Malala chega da man de Xedais. Temos Picariño que eh, é un libro con texto de pura Edora Vázquez na voz de Suso Bahamón de 14 cancións, 7 de las panxoliñas e a recuperación da figura de Antonio Neira de Mosquera a través dos seus escritos, Páxinas Esquecidas do Resurdimento 1940-1953 ca edición da man de Xurxo Martínez González que hemos perto no século XIX e este Galicia ante todo era unha, unha das frases que me repetía Antonio Neira de Mosquera Moi variado. Sí, o a verdade que non había por onde buscar o fío de unión, eh? Quedou ben, eh? <risos> <Vale>. <risos> Ata, Ata vindeira semana. semana.